Ola, eu son Eva e vou vos ler un fragmento de Momentos estelares da humanidade de Stefan Zweig. Cando xa só quedan 150 km ata o polo, anota con cansanzo. Se as cousas seguen así, non imos poder manter o esforzo da marcha durante moito tempo. E 2 días máis tarde, as 85 millas do polo, pero vai ser unha tirada dura. Entón, de repente, un ton novo, vitorioso. Quedan só 51 millas até o polo, se non chegamos estaremos condenadamente preto. O 14 de xaneiro, a esperanza torna en seguridade. Estamos a menos de 40 millas do polo, parece tan cerca. E ao día seguinte os apuntamentos inflámanse cun xúbilo vivo, case con alegría. Só 27 millas ata o polo, agora temos que facelo. Entre as liñas aladas percíbese con emoción até que punto a esperanza tensa os seus tendóns, ata que punto a expectativa e a impaciencia fan tremer os seus nervios. O botín está cerca, xa teñen ao alcance das súas mans o último segredo da terra. Un esforzo a maiores e alcanzarán a meta. Estamos moi animados, pode lerse no diario. Partiron pola mañá máis cedo que de costume. A impaciencia por ver antes o segredo tremendamente fermoso, botounos dos seus sacos de dormir. Até a tarde, os 5 impertérritos percorren 14 kilómetros. Marchan alegremente a través do branco deserto sen alma. Agora a meta xa non ten perda e a fazaña decisiva está case feita para a humanidade. De súpeto, un dos compañeiros, Bowers, ponse inquieto. Crava os ollos nun punto pequeno e escuro no medio do inmenso campo de neve. Non se atreve a manifestar a súa sospeita, pero agora todos teñen a mesma idea terrível que os angustia. Unha man humana puido colocar aquí un sinal indicador. Intentan finxir que se calman. Igual que Robinson, que ao principio quere pensar en van que as pegadas na illa son súas, entenden que ten que ser unha fenda no xeo ou, se cadra, unha miraxe. Aproxímanse cos nervios de punta, intentando aínda enganarse mutuamente, por moito que todos saiban xa a verdade. Que Amundsen, que os noruegueses os adiantaron.